Aínda que a falla de médicos é unha realidade en moitos centros de saúde de toda Galicia, a situación da Ribeira non fixo máis que empeorar. O centro de saúde da localidade conta con tan só 10 médicos dos 14 que deberían estar en activo, polo que ao redor de 3.000 pacientes non teñen facultativo asignado. A esta situación vense sumar agora a do centro de saúde da parroquia de Aguiño, cun médico de baixa e outro a piques de xubilarse. No centro de saúde de Aguiño deberían estar traballando dous facultativos. Deses dous facultativos, unha persoa está de baixa e outra acaba a súa xornada laboral e, por tanto, xubílase esta mesma semana. Dende a Consellería de Sanidade non se informou se se vai substituir esa persoa en tempo para que os veciños e veciñas de Aguiño poidan desfrutar dunha atención de calidade e tamén sen demoras. Actualmente, incluso hai persoas de Aguiño que necesitan acudir ao seu centro médico, que é este que temos ás nosas costas, a Casa do Mar, e non lle están dando citas en todo o mes de outubro. Para exixir a cobertura de todas as prazas, o BNG volveu rexistrar varias iniciativas no Parlamento. Ademais da contratación de sanitarios, demandan tamén que se dote os centros do persoal administrativo acorde ao volume de pacientes. Que no centro de Ribeira, no centro de saúde de Ribeira, 2 desas 4 prazas vacantes levan sin cubrirse, son baixas de longa duración. É dicir, a Consellería tuvo tempo de cubrilas e non as cubriu. E todo eso está redundando moi negativamente na saúde das persoas que teñen que acudir a ese centro. Se falamos do personal non sanitario, queda dito tamén que é absolutamente insuficiente e que, ademais de terche que dar cita para moitos días despois para que che atenda o teu médico de cabeceira, resulta que tens que facer a cola correspondente e agardar tamén bastante tempo a que poidas ser atendido polo administrativo ou pola administrativa, porque tamén son absolutamente insuficientes. Critican que a Xunta insista únicamente en que Ribeira conte cun novo centro médico, necesidade que comparten, pero din primeiro debería contar con persoal suficiente para prestar unha asistencia de calidade.